Hornos Lamastelle foi unha empresa que arrancou no ano 91 tamén, pero arrancou das mans de Aspronaga e posteriormente pertenecía ao grupo Fundosa Alimentaria. No ano 94, por unha serie de situacións, a Kogami faise con esta empresa, na cal contaba naquel momento con 18 traballadores, e fai un planteamiento económico para desarrollar a empresa tal e como é hoxe, con 66 persoas. Kogami é un grupo de asociacións que se unen nun momento para formar unha confederación na cal o poder que teñan a hora de negociar cas administracións e de reivindicar unha serie de melloras para as persoas con discapacidade, digamos, teña máis eco na sociedade. Hornos Lamastelle nace ca idea, como a todas as empresas do grupo Kogami, ca idea de adaptar persoal discapacitado que teña discapacidades ao mundo laboral. Nos seus comenzos podemos decir que no ano 90 a idea industrial de panadería estaba moi lonxe de ser a que agora mesmo conocemos todos. Nace como unha panadería grande na cal fabricaban produtos de bollería e empanada. Entregábamos un produto recién horneado ás cadenas que tiñamos en esos momentos, como podía ser o Corte Inglés. Posteriormente se diseñou unha línea de traballo artesanal, pero para poder posicionar a nivel nacional, polo cal houve que facer uns estudios, congelar o produto, e a partir de aí se desarrollou o que é a empanada hoxe en día, como se comercializa o 98% do produto que é congelado. O proceso realmente dá comezo cunha selección de materias primas e uns proveedores que realmente levan moito tempo traballando xa con nós. Valoramos a calidade, a constancia sobre todo na calidade do produto, e a partir de aí elaboramos a masa e os rellenos. Son dos procesos que son simultáneos, pero en distintos puntos. A partir de aí son líneas de fabricación, tanto automáticas como artesanales. A fabricación que realiza Hornos Lamastelle está dentro de platos precocinados. O principal produto é a empanada, algo típico de Galicia. Comercializa alrededor de uns 23-24 formatos, e dos cales hai unha serie de sabores de entre 12 e 14 sabores de cada formato. A partir de aí nos puxemos a fabricar repostería, na que levamos realmente solo 3 anos, e comercializamos unha serie de produtos a nivel Galicia, non a nivel nacional, pero a nivel Galicia acompañamos o que é a nosa fabricación con outros produtos a hora de manter unha distribución propia que temos agora mesmo. As materias primas, podemos falar que agora mesmo a fariña que utilizamos é 100% comprada en Galicia, o atún é tamén 100% de Galicia, e todo o que son mariscos, pulpo, eso é comprado aquí, tanto como os produtos perecederos, que nos chamamos perecederos tipo carnes, e sobre todo moito polo que consumimos. Eso é todo a nivel Galicia. Despois temos compras que realmente realizamos a nivel nacional, e incluso algúns produtos que os estamos importando. Hornos Lamastelle ten dúas líneas de produto propias, que son Lamastelle, como o seu propio nombre como fabricante, e que aquí inicialmente é conocida no mercado,
e Alecrín, que é un produto que se diseñou con unha calidad un pouco máis alta que o primeiro. Traballa aceites de oliva, os porcentajes de relleno son moi superiores á marca La Mastelle. Sobre todo lle dá unha calidad ao produto, non? Os pimientos que utilizamos son de un nivel máis alto, e a diferencia real en calidades. Inicialmente sempre temos mentalidade fabricantes, fabricábamos a nivel nacional, a distribución correspondía ás grandes cadenas de distribución e a pequenos distribuidores repartidos a nivel nacional. Nos últimos anos estamos traballando produtos tamén marca blanca, con grandes fábricas e colaboradores que nos axudan a exportar algo de produto fora do que é o mercado nacional. Incluso en Portugal agora mesmo estamos xa realizando nós o traballo comercial. Hai 2 anos desarrollamos a distribución a nivel Galicia, realmente era un plan experimental a nivel local, que posteriormente se foi desarrollando a nivel de 2 provincias. Ahora mesmo estamos en Coruña e Lugo, xa cunha visión de abarcar o que é a comunidade autónoma antes de que finalice o ano. A tienda que temos é un punto realmente para nós, non hai un mes que inauguramos, é un proxecto experimental, xa que non só é unha panadería, é unha panadería, cafetería, con unha serie de produtos de calidad que acompañan os nosos produtos. Diseñamos unha estrategia comercial solo para esa línea, que empezaba con esta primeira tienda con unha implantación a posterior a nivel local no radio do que é a Coruña. Un plan, é dicir, cando unha fábrica xa acomete un pouco implantarse cerrando o círculo, como eu sou decir, é dicir, somos fabricantes, pasamos a ser distribuidores propios e agora chegamos ao cliente final, pois plantea sempre unha estrutura de varios locales. Crecemos nunhas cifras constantes desde hai 7 anos, incluso en estes momentos estamos falando de crecemento, e queremos nos manter nesa liña. Un crecemento dunha empresa sempre ten que estar en 2 cifras porcentualmente. Temos esa capacidade e esperamos continuar.